Unha das salas máis extravagantes do Museo das Mariñas é a da colección Rafael Seoane. A gran cantidade de pezas aquí acumuladas, procedentes a maior parte dos seus anticuarios en Portugal, recollen pezas e restos arqueolóxicos procedentes de todo o mundo. Grazas a unha recente investigación do historiador e americanista Adrián Feijóo e de Pablo Mumari, podemos coñecer en profundidade algunhas destas figuras e do que representan. A primeira figura está catalogada como un cuchimilco, un obxecto típico da cultura chancai que se desenvolveu sobre todo na zona do actual Perú e que tuvo o seu máximo apoxeo entre os séculos XI e XVI. A falta de atributos masculinos e o ventre abultado levou aos investigadores a concluir que se trata dunha figura feminina. Esta outra trátase dunha figura da cultura latolica tumaco, unha cultura que se desenvolve nos territorios de Ecuador e Colombia, sobre todo entre os séculos 6 a.C. e 6 despois de Cristo. Soen mesturar nas súas representacións rasgos humanos con rasgos animais. As características propias desta peza denotan un uso ritual, vinculado sempre á fertilidade, e incluso hai quen o ve como representación dun chamán destes rituais. Esta outra figura correspóndese ca cultura Jama-Coaque, que ocuparía unha parte similar á que ocupa hoxendía o Ecuador. A súa época de esplendor foi entre os anos 600 e 400 a.C. E neste caso, en que vemos un individuo con rasgos zoomórficos, os instrumentos ou as pezas que pode portar nas súas mans fálanos dun tipo de músico ou de danzante habitual nos ritos chamánicos. Esta outra peza parece ser un aerófono típico das terras baixas maias. Este tipo de silbatos son habituais en terras de México, Belize, Honduras ou Guatemala. Hai dúbidas sobre se mestura rasgos de animais e de persoas ou se neste caso é unha persoa caracterizada cunha máscara. Trátase, iso sí, dunha figura feminina, por portar un tipo de indumentarias propias das mulleres da zona. Esta última imaxe procede da cultura alta de Verapaz, do actual Guatemala. Representa unha figura feminina vestida cun longo huipil. O curioso é a súa decoracións con grans de cacao, un froito fundamental da súa cultura.